Xa chegou, xa está aquí a sección de José Luis, a mellor sección da televisión mundial, que non é outra dos trucos de cociña deste home que ven nas súas pantallas. O meu querido José Luis do restaurante Cabanas de Lalín. Os meus brazos, José Luis. A ver, dame ese abrazo, amigo. As potencias saúdanse sempre. Collinte nas patacas, non? Pois nunca mellor dito. Collinte nas patacas, o xa hai jaleo. Hai jaleo, mira. Se che parecimos xa coa sección que vai dentro da sección, que pode ser mellor que a propia sección en sí mesmo, que é Pregúntalle a José Luis. Patricia dende Vigo, e dinos Patricia, José Luis. Sempre que compro patacas non sei cales son as mellores pa frixir. Algún truco para escoller as mellores? Oxalá ter unha leira na terraza do piso. Patricia, tampouco fai falta tanto. Que no super hai patacas de todos os tipos. Pero cales serían? Temos aquí un pequeno mosaico, non? Estos somos as patacas que máis se usan en Galicia, non? Moi ben. A que máis se usa é a Kennebec, que é unha blanca, é moi boa para cocer. Para cocer. Para asar, e algo para freír. Moi ben. A millor de todas para fritir é a agria. O sea, para fritir sempre agria. A agria é fabulosa, que é unha pataquiña amarela. Eso. E pois hai un truco que din... Eu vou abrir a Kennebec, que quero ver como é por dentro. É blanca, blanca. A Kennebec é blanca. Branca de todo. E depois ten un problema, que ao cocela, se te pasas de cocción, desfaise toda. Faise como fariña, non? Exactamente. É un pouquiño fariñento. E agora aguántase. Hai un truco que din que non ves ao cortar, pégalo, e se non se cae, é que se é boa para fritir. Ese non o sabía eu. Non o sabías ti, mira. A ver, vámoslo facer ca Kennebec. Non é boa para fritir. Mira, ves? Pero a agria pega. Velo. É dicir, que ten máis almidón, non? Máis almidón, a que ten máis almidón pode ser que sexa mellor para fritir. Esta é rosa. Esta é buenísima, buenísima para cocer, para estofar, pero para fritir non. Para cocer é para guiso. Sí, porque de frites depois esas que se volvese negras por fora, e depois por dentro sabe a nabo. Tenche pasado unha vez? Fan papas, di Rocío que si fai papas. Non é das millores. Igual pos purer dos nenos, pode ser. Mira, a baraca úsana moito porque é moi produtiva. A baraca dá moita pataca, moita baraca, pero non é das millores. Eu aconsellería a millor para frixir é a agria. É para cocer a Kennebec, que esta moi boa. Moito enxite por aí, non? Sí, e é moi rica. Pero esta pataca hai que esperar por ela. Hai que esperar por ela? O sea, sacala e comela nun momento. Botalle un poquinho de aceite ou que sexa por encima. Porque senón, cando botas no prato... Desfaise. Dime, Rocío. A ver, é que agora teño unha dúbida persoal. Porque, claro, cando vou a fritir patacas, eu botas antes un pouco en auga. Non sei se eso se fai ou non hai necesidade diso. Unha vez que xa as corto, deixoas así en auga, a remollo. Boa pregunta, Rocío. As túas dúbidas hanse resolver todas nesta cociña, non te preocupes. Di, Rocío, que el antes de fritir as patacas pasas por auga. Sí, moi boa idea. Pasalas sempre por agua e secalas moito. Que non vaya agua a sartén. Porque hai dúas cousas. Podeste queimar, ou meter agua no aceite fervendo, podes saltar a cara ou a mao ou donde sea, podeste queimar. E despois fai unha película que non deixa fritir ben a pataca. Entón se ven pasala por agua, desde logo, lavala ben, e depois secala ben. Non das puntadas en fío, compañero. A cociña tamén, Adrián. José Luis, explícanos como cocer unha pataca no microondas. Mira, vamos a poñer alucinar, tomade unha nota que en 30 segundos ides ver como se coce unha pataca no microondas. Collemos unha pataca. Unha pataca, envolvémola ben en papel de cociña. Moi ben. Mollámola un pouco. Mollámola. Perfecto. Metémolo no micro. Canto tempo, José Luis? 5 minutiños. 5 minutiños. Imos meter a pataca 5 minutiños en a seguinte conexión e ver como queda perfectamente cocida. Con só 5 minutos no microondas. Imos ver como queda esa pataca cocida ao micro. No, hombre, mira. Recordamos, unha pataca normal, nun papel de cociña, un pouco mollado, 5 minutos ao micro e imos ver o resultado. A ver, mira, corta. Mira, xa está arrugado. Mallao. Mira. Totalmente cocida. No era. Maravilla. 5 minutos ao microondas nun papel mollado e temos pataca cocida.